ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira e na de alemán, ponte. Ao longo dos séculos foron abrollando xeitos propios de entretérmonos e divertirnos. Actividades que, de xeito convencional ou improvisado, desenvolveron as súas regras e, ás veces, requiriron de determinados obxectos para encher o noso tempo de lecer. Un río de palabras, unha raia que se borra, unhas beiras escoitando concertinos. Conforman o que chamamos o noso patrimonio lúdico. Por camiños do pasado, transportando gran tesouro que os antergos nos legaron. Un marcheo de ilusións e palabras que partiron nos devolve novos. Porque xogar e divertirse, amigas e amigos, é cousa seria e imprescindible en todas as culturas. O adxectivo lúdico provén do latino ludus. Ludus estaba relacionado coas ideas de diversión ou pasatempo, entre outras. Ludi era tamén a denominación dos grandes festivais públicos romanos: teatro, circo.